do Concello durante o ano, que é o financiado con cargo ao Plan Provincial de Obras, e en este caso contábamos con unha asignación de 769.000 euros, e así números redondos, de Diputación, e máis pola parte correspondiente do complementario, e a proposta de inclusión de obras é a seguinte. Na anualidade de 2026, que tiña unha dotación de 373.000 euros, propoñemos a inclusión da rehabilitación e cambio de uso da escola para centro social de Santiso de Cornado, con un presupuesto de 197.532,44 euros. Propoñemos tamén a pavimentación da pista de Turces pola Ribeira cara ao monte, tamén con un presupuesto de 118.153,55 euros. E poñemos como terceiro investimento o suministro e instalación de 19 desfibriladores para a colocación nas vías públicas do Concello, con un presupuesto de 60.201,13 euros, no que se refiere á anualidade de 2026, con un total de 375.887,12, polo que temos que facer unha aportación municipal de 2.597,57 euros para completar o importe total dos proxectos que incluímos nesta anualidade. Con cargo a anualidade de 2025, que ten unha asignación de 395.000 euros, propoñemos a inclusión das seguintes obras. Renovación do alumbrado público nas parroquias de Prevediños e Vilar, con un presupuesto de 175.560,72 euros. Saneamiento en Vilar tamén, que incluye os lugares de Barreiriña, Vilar e o Casal, con un presupuesto de 183.316,13 euros, e tamén a pavimentación de varios núcleos da Muña Vella e outro nos Bravos en Loxo, con un presupuesto de 42.404,74 euros. O total proposto para esta anualidade son 401.281,59 euros, con unha aportación municipal de 5.368,43 para completar a chega provincial. A maiores, propoñemos a inclusión no plan complementario de a obra renovación do alumbrado público da parroquia de Loxo, con un presupuesto de 123.100,45 euros, que supera o 25% da anualidade de 2026, que é o mínimo exigido por Diputación Provincial para a inclusión de proxectos no plan complementario. Ben, e con esta proposta de investimentos completamos un programa de inversións desde que este novo goberno chegou aquí tomamos posesión do goberno municipal, sumando todos os dous adicionales do ano pasado, 2025, o adicional 2 e o adicional 4, e o proxecto de mellora do abastecimento de agua, o proxecto de piscina municipal, a mellora tamén de canalizacións de agua, de conduccións de agua en algúns núcleos, e a nominativa que temos tramitada da Diputación, unha vivenda para alquiler social tamén en Vilar, que temos tramitado tamén diante da Xunta, e supón un total de inversión de case 2.700.000 euros. Entendo que vou tomar conciencia destas cifras porque, bueno, a ver, é un grandísimo esforzo inversor que fai o Concello e diversificado en distintas, non solamente en pavimentación, senón tamén no das viviendas, no mellora da agua, no mellora da piscina. E consideramos que co plan provincial que propoñemos aprobar hoxe, pois poucas veces se alcanza este nivel de inversión dentro do Concello. E esperemos que siga. E intervencións en relación co plan? Pola nosa parte, darlle as gracias ao Goberno por incluir aquelas obras que trouxemos nós fai xustamente un ano para o plan de obras do 2025 e que naquele momento votaron en contra e, bueno, que agora incorporan e, bueno, agardando que
que se tramiten pronto e que se executen o antes posible. Si, vamos a ver, algunhas cuestións. Eu sempre digo no caso do plan POS que o problema non está nas obras que se incluyen, en todo caso son nas que non se incluyen, non? Tamén sabemos, evidentemente, que todo non se pode incluir. Pero se quixera facer tres observacións, simplemente. A primeira é unha un pouco así menor non, importante, pero chama a atención no caso dos desfibriladores que pon que as instruccións van a estar en castelán. Eu non sei se é un erro ou, claro, non sei, que o noso idioma non vale, non entendemos. É un erro. Vale, aclarado. Todo digo que me sorprende, está, digamos, o documento está en galego, e os textos en castelán, dixo, home, a ver, eu creo que, vale, ben, aclarado. Eso, efectivamente, simplemente era un pouco anecdótico, ainda que tiña unha cuestión de fondo. Ben, a segunda cuestión é relacionada coa rehabilitación do local social de Santiso, que non é que non esteamos a favor, que sí que estamos, de acordo, pero sí nos parece unha cuantía alta, un coste moi elevado, non? Porque é casi o 23% do total do POS incluído o complementario, e ademais aquí xa se falou cando un proxecto anterior que era a rehabilitar para a vivenda a Escola de Loxo, e eran, creo que eran 169.000 euros, que tamén xa comentáramos que nos parecía alto, e este ainda é unha cuantía superior, non? Entón, prezo-nos realmente unha cuantía, un canto ao custo, non? Os precios é elevado, iso é outra consideración. E logo unha terceira cuestión, simplemente, é que, despois eu decía de que votamos de menos que nos incluye, no sentido de que eu creo que aquí hai un par de obras, un par de cuestións que se leva falando moito delas que non se abordan. Un é o ascensor do Concello, que se falou disso moitas veces e que non está, que eu creo que habría que empezar tamén a valoralo, non? E outra é tamén algo que tamén está, digamos, moi deteriorado, que é toda a sinalización do Concello, non? Que tamén se ten comentado, só teño traído, eu creo que todos coincidimos. Entón, esos son, digamos, as eivas que eu lle poñería a este proxecto, ou a este plan POS. Son eivas que eu creo que son razonables, evidentemente o bloco non se vai a opoñer ao plan POS, tenho claro, non? Pero si é certo que, bueno, pois que nos faríamos esas consideracións. E é un pouco así a cuestión que eu quería deixar aquí. Alguna intervención? Con respecto ao que comentou o portavoz do movimento veciñal, bueno, o portavoz non sei quen é o portavoz, non sei se é o que ten a súa dereita ou... Bueno, con respecto ao que comentou o representante do movimento veciñal, mentira, para non variar. É dicir, traslada un mensaje simple de que parece que este POS é copiado do de fai un ano, cando é totalmente mentira. Por exemplo, hai unha pista que igual quere confundir, como é a de Ribeira en Turces, que di que, bueno, que xa estaba o ano pasado, é mentira. A pista de Ribeira de Turces non chegaba a monte de ninguna maneira, é dicir, modifica o proxecto nun 50% e nun 50% maior coste, evidentemente. É mentira. Os alumeados, pois sí, os alumeados hai que cambiálos, de feito, a idea que temos é cambiar todos os que quedan, non estes, sino todos os que quedan, vía diferentes fontes de financiamento no que queda de legislatura. Fala do ano pasado, non foron prioridade para vostede nos primeiros POS, cando facía o que criticaba do anterior goberno, que era queimalos en asfalto, pero en asfalto mal repartido. E en canto ao coste do local social de Cornao, coincidimos en que é un coste elevado, pero aquí concurren varias casuísticas. Concurre que o precio de obra que é ahora mismo é elevadísimo para facer calquera cousa, pero elevadísimo, estamos vendo nos últimos proxectos, dá igual que fa unha empresa que redacte proxectos que outra, porque xa temos eses casos e siguen salindo carísimos. Hai unha realidade, que ao ser un local social é un lugar de concurrencia pública, evidentemente exige un equipamento que non exige unha vivenda, polo tanto, o coste é maior. Falo de temas de renovación de aire e falo de urbanización, por exemplo, exterior, que hai que facer un aparcamento bastante máis amplio do que habría que facer nunha vivenda. O coste é altísimo. E logo hai tamén outra cuestión que son locales que levan abandonados moitísimo tempo e que nese proxecto recollese, por exemplo, levantar toda a estrutura do tellado. Logo propónse, en caso de que faga, evidentemente por tempos, non dou tempo a facer unha cata, propónse que se houvese viabilidade e a cata o permitise e dirección de obra o considerase, non levantar o tellado, pero en principio vai facer falta levantar toda a estrutura e volver a montar. E iso está pasando con boas partes dos locales porque están abandonados desde fai moitísimo tempo.
e esa é un pouco a lógica do coste. E é un problema que nos... É un problema para este local e para todo. É dicir, poñamos, por exemplo, o caso da Escola de Calvos, cando decidamos destinar un uso. É dicir, a Escola de Calvos está no mesmo problema de estrutura, é bastante peor, porque é un edificio inmenso, que é dos millores, e non que é o millor que hai en todo o Concello, pero eso, o coste é brutal. De feito, xa se contemplou para algunha subvención, e síguese contemplando, pero, bueno, en relación de a ver o coste que vai ter. Non é unha cuestión, non é relacionado tanto con isto. Eu quería facer constancia, efectivamente, estamos falando que é o 23% total, o sea, que é unha cuestión para unha única obra, pois que é un coste moi considerable. Unha cuestión que se me esqueceu, perdón, sobre o alumeado, concretamente en Prevideños, que eu creo que é polo que vin que non se sustituyen postos só as luminarias. E eu creo que habría que comprobar, porque de feito eu xa trouxera aquí algunha vez, porque había unha cuestión de poñer algúns postes que iban para a iglesia, e creo que algún outro, non sei en que outra zona, non sei se eran iso por aí. Entón, creo que estaría ben, unha vez que se fai esa renovación, por falar cos veciños, porque eu creo que hai unha demanda aí de algúns postes a maiores, non? Eu creo que aproveitando a situación, pois o que pensamos ver que se fai facelo ben, non completado, porque non creo que sea un coste moi superior, unha vez que se está facendo unha obra, pois un Sí, nese momento que se executa a obra, a ver, son pequenas ampliacións de obras e en pequenos contratos menores que tampouco habría, a ver, todos estaríamos interesados en que se complete, xa que a intención é vir levando eito ao ayuntamento, empezamos a Vilar, Prevediños, Loxo, irlo levando, e depois, como comentaba antes Darío, temos a intención de, con cargo a convocatoria do IDAE, ir a un proxecto importante, de que, se non todo o que queda, se unha grandísima parte do que queda, acometela tamén. E en canto ao tema dos costes, eu quero matizar que vamos a esperar a ver que nos dice o mercado. A ver que nos dice o mercado. Quer dizer, se realmente estamos sobrevalorados, as empresas nos procesos de licitación deberían de axustar esos precios. É que, claro, se non cos técnicos non podemos discutir. Nós dicimos sempre que se poña o mínimo do mínimo e resulta que... Porque, además, é xeral, o sea, que non é que o faga unha caixa unha que vaya máis barato que outra, porque, e además, cando te encontras con un proxecto que vai un pouco máis barato, é porque hai algunhas cousas que non contempla, que se está no outro vai un pouco máis caro, e ese tema. En canto ao tema do ascensor, que non sempre consideramos unha prioridade, seguimoslo considerando unha prioridade, e estamos con a intención de, na convocatorias de subvencións da Xunta, a ver se podemos incluílo aí, para facelo, porque, bueno, sí que consideramos unha urgencia, unha necesidade facelo. E, bueno, nada máis, entonces, en ese tema, algunha cousiña máis? Pois nada, sometemos a votación, entonces, a proposta de aprobación do POS. Votos a favor? Bueno, non sendo outro asunto, declaramos finalizada a sesión. Unha cousiña antes de marcharnos. Propoñemos cambiar o ordinario da semana que ven para a semana seguinte. Que vos parece? A ver, a razón é que nos dé tempo a chegar co presupuesto, a traer o presupuesto a ese ordinario. O presupuesto municipal está prácticamente, o proxecto está prácticamente feito, falta cerrar uns detallitos pequenos, e todos desa maneira daríanos tempo a traer o presupuesto e non ter que convocar unha extraordinaria solo para o presupuesto. Parecemos? Por o 19, sería o 19. Tratándose do presuposto, hombre, casi que habría máis marxe, non? Máis marxe de tempo, deixalo para un... Sí. Deixalo para un ordinario seguinte. Ia quedar para o 12 de marzo. Eu entendo que vamos, porque, a ver, vámonos... Eu igual mellor esa semana non estou. Non, eu dicía, eu creo que, Roberto, o mesmo que eu entendo é que eu sí que quería que, de entre que nos presentado a proposta de orzamentos hasta o pleno, sí que teñamos tempo. Sí, vamos a dar margen. Porque, xa digo, prácticamente está cerrado. Faríamos a convocatoria da Comisión de Facenda pois o día 9 ou por aí, e, bueno, porque se non vamos a chegar a un ordinario con prácticamente sin contenido. Mas menos de que plazo falamos desde que haxa pois o proxecto, a documentación hasta a comisión? A ver, se convocamos o día 9 e o pleno é o 19, pero non cerca hai 10 días. Sí, eu non é... 10 días para examen de documentación. Pero hasta... Bueno, entendo que debería ser. Non sei, por José, que está aí por a miña parte non é por aquí.
Non, eu dicía que ao mellor esa semana non estou, pero a semana do 19, eu dicía. A ver, se estamos todos de acordo, facemos ese cambio, e por non dilatar máis a aprobación do presupuesto, que pensamos que xa vamos con retraso, e para non dilatalo máis. Pero, Luís, que cando és? É bastante ajustado. É que non sei ainda, non... Non o tes fijo ainda. Claro. Bien. E, en principio, todos deixámoslo para o 19? Por mí non hai problema, sempre cando nos deades... Sí, vamos a dar, a intención, eu falei aquí co secretario, a intención é que o día 9, porque tamén hai un festivo aí que é o 17, martes de Antroio, porque este é un festivo local, e entonces a intención era convocarlo o día 9. O tempo vai ser xusto da ruta, pero bueno. Son 10 días de examen, hombre. De examen, a ver, deberían de que senón vamos a tener un ordinario prácticamente sin contenido. E desa maneira aproveitamos o tema. Se estamos de acordo, facémoslo, senón convocamos como... O acordo ten que ser unánime, se estamos todos de acordo. O que non sería razonable, entendo, sería ter o ordinario pois, o día que corresponde e a semana seguinte un extraordinario. A ver, Non, iso non ten lógica. estamos falando, bueno, eso, se non hai uns días, se non un plazo de tempo razonable, deixalo para marzo. Pero bueno, o ordinario temos que facer. Entonces, solucionamos os dos temas, facemos o ordinario e sacamos o presupuesto. Vale? venga. Venga. Pues nada, boa noite a todos. Venga.